quero ver bailar. Porque esta noite folían as ausentes do lugar. Folía a da ver, folía a da ver. Somos rapaciñas nove, sabemos la de facer. Veña, aplaudideme este vídeo, que ben bonito. Bueno, comezamos co segundo ano do pitching a creación digital galega para dar os premios Mellor Canle, bueno, para escollelos, ¿no? Mellor Canle e Mellor Creador ou Creadora. Vou vos presentar o xurado primeiro. Vanme acompañar Marta Pérez, docente en área de Comunicación Audiovisual e Publicidade da Universidade de Santiago. María Rúa, que é a gañadora do premio na pasada edición desta categoría, da categoría de creación, a mellor creadora do ano pasado. Este xa non pode ser, pero bueno, merece aplauso igual, que é guai. E Andy Chichester, que é filólogo, docente e xerador de contidos, e ademais é unha persoa que ten 2 gatos e un chamase Pili e outro Pampín. E isto é verdade, Andy, confírmallo. O sea, o mellor creador. O premio xa tería que ir directamente para el. Nada, como vos contaba, pois vou vos dicir, por si non o sabedes, para que os teñades en conta, porque están por aquí, que na categoría Mellor Canle participa Rebélico Revista, que repite Eva, que está aí grabando. Eva, sí, hola. Incorporamos a canle de Descifrando a Historia, Galego para Peques e un té con né. Eles 4 serán os que compitan polo premio a mellor canle que se dará o domingo. E como finalistas a mellor creadora, neste caso, porque sí que son 4 rapazas, está Nuria con Achadas, está Patri Otero e está Sara Seco, que tamén é repetidora. Así que un aplauso para elas. Eu voume sentar aí porque tamén son xurado. E xa vedes que estou así como medio lisiada e prefiro estar sentada, así que vou ir chamándos e cada un xa sabe o que ten que facer. Eles terán como uns 8 minutos para defender cada un o seu proxecto e nos desde o xurado, se temos algunha pregunta, pois facemos ya. E vos aplaudidelle para que salgan todos, todas contentas. E xa está, empezamos. E vais a ter un crono na pantalla de... Vale, coméntame por aquí que para medir o tempo ides ver aí xa os 8 minutos na pantalla todos. Non hai trampa. Veña, agora sí, comezamos. Entón, a primeira persoa que xa se pode ir colocando, que xa o sabe, é Ne, que está aí. Claro, cariño, sube. Pois, boas, o meu nome é Ne. Esta é a miña voz 9 meses en testosterona e a min hoxe dixeronme que tiña que vir aquí a facer un pitching, mas realmente a min, máis que facer un pitching, o que me interesa é facer un té en directo. Entón, ides a acompañarme a ver como sae este experimento e vamos comezar fervendo a auga, como non. Por se non o sabedes, facer un té é un ritual. E cada cultura e cada persoa temos diferentes rituais que nos axudan a transicionar. Isto pode parecer algo un pouco místico, un pouco raro, pero seguramente vos tederos presentes tamén no voso día a día. Por exemplo, cando morre alguén, normalmente facemos un velorio ou tamén facemos un funeral, que é un ritual que nos sirve para transicionar dunha realidade onde esa persoa está viva a entender unha nova realidade onde esa persoa morreu e xa non está. Ou, por exemplo, cando acaba un ano, temos rituais como sair de festa ou tomar as uvas para transicionar do ano vello ao ano novo. Isto, o que quero dicir con isto é que todo o mundo temos diferentes rituais que nos sirven iso, para transicionar. Tamén poden ser rituais as graduacións ou os aniversarios. Eu concretamente agora mesmo estou pasando por un proceso de transición hormonal. E precisamente, para pasar por este proceso de transición hormonal, teño un podcast, que é o meu ritual. É un podcast onde fago tés. Porque a min, cando nacín, ese son eu, dixéronme que eu era unha muller. Pero claro, equivocáronse, e a día de hoxe reivindícome como unha persoa de xénero non binario.
Isto quere dicir que eu, cando fun medrando, cando tiña 12 anos, tive unha puberdade que tradicionalmente pois coñeceríamos como feminina, aínda que é un termo un pouco antigo. É dicir, eu tiven a regra, medraronme os peitos, e agora con 22 anos estou tendo unha transición, unha segunda puberdade. E hai cousas como que estou tendo máis pelo corporal, teño máis suor, teño máis fame, creceu o meu clítoris, ou, por exemplo, agora está a mudarme a voz. E precisamente por isto estou facendo este podcast. Mas como creo que isto xa está bastante quente, vamos ir votando e vamos ir facendo té mentres vos conto un pouco de que vai isto do podcast, por que o fixen e de que vai isto de transicionar hormonalmente. Eu, agora mesmo, cada 21 días, teño que ir ao centro de saúde de Marín, que é onde eu vivo, a que me pinchen a testosterona, que é ese medicamento que vedes aí. Agora mesmo estou con 250 miligramos cada 21 días e precisamente disto é o que falo do podcast, de todos estes cambios que estou tendo. E diredes vos, ou non, outra persoa trans que ven aquí a falar do que é ser trans e da transición, non sabedes falar de outra cousa? Pois precisamente sí, porque a min o que me interesa facer con todo isto é contar como todo o mundo estamos transicionando, como dicíamos antes. E en cada episodio exploro pois unha transición cultural diferente de diferentes puntos do mundo. Por exemplo, aquí na Galiza temos o San Xoán, ou o solsticio de verán. Todo o mundo sabemos que cando acaba a primavera, para transicionar ao verán, facemos cousas como saltar fogueiras ou lavar a cara con ervas. Tamén existen transicións culturais ou ritos de transición en sociedades próximas como pode ser a irlandesa, que cando morre alguén fan un velorio que é moi guai porque consiste en cantar, danzar, xogar, fumar e comer un montón coa persoa que morreu para transicionar unha realidade onde esa persoa xa non está, para despedila. Se vamos un pouco máis lonxe, tamén existen tradicións como o Magiri, que na Indonesia, por se non o sabedes, existe unha cultura que se chaman bugis, que teñen 5 xéneros. E un deses xéneros é bisu, que non son homes, nin son mulleres, nin nada que coñezamos aquí como tradicional. Son persoas que son sacerdotises e se cravan dagas para demostrar que son posuídes por espíritos. Tamén, por conectar un pouco coa lusofonía, no Brasil, as crianzas a teremague, para transicionar á adultez, como nós poderíamos ter unha festa moi grande de 18 anos, o que fan é coller formigas, esas formigas que vedes aí, formigas balas, as poñen en luvas e as crianzas, para demostrar que transicionan adultas, teñen que aguantar esas picadas. E tamén falamos de outros rituais afastados como a famadíjana do Madagascar, que basicamente o que fan é sacar os corpos das persoas mortas das tumbas para danzar con elas e para entender esa transición de que esas persoas xa non forman parte da comunidade. Non vos vou falar aquí de todos os ritos que exploramos no podcast, porque como vedes son bastantes, entón deixo-vos aí tamén un código por se queredes escanear, e un mapa con cada un dos episodios xeolocalizados, explicando un pouco en que consiste cada unha das tradicións, e precisamente hoxe publicamos podcast. O que si vos vou falar é un pouco do que se divide o meu podcast, de como se divide. Porque a min parecíame moi interesante que o propio podcast fose un ritual, para que eu transicionase, para que vos transicionasedes comigo. Entón, cada episodio se divide en 3 minutos iniciais en que realmente poñemos a auga a ferver e introducimos o podcast. Despois temos 5 minutos para infusionar as ervas, en que falamos das mudanzas que eu vou tendo no meu corpo coa testosterona, do que vai pasando cada día. Despois temos 15 minutos para deixar que o té arrefríe e tomalo, falar dunha cultura concreta, dun rito de transición dunha cultura concreta, e finalmente nos 2 últimos minutos levamos a caneca e recollemos e fechamos o podcast. E isto pode parecer simplemente unha división temática do que é o proxecto, pero para min era super importante que o propio podcast fose algo que vos podesedes seguir na vosa casa. É dicir, que cada persoa que escuita o podcast poda poñerse a facer un té, infusionar e tomar un té conmigo. Por unha parte, para crear un proxecto en redes que sexa como un espazo de calma, e tamén para dar un pouco esa visión das persoas trans como algo do día a día, algo do cotián. Porque frente a todos estes discursos de odio que estamos vendo, que están aparecendo cada vez máis, que nos rouban a humanidade, as persoas trans, e que parece que nos pintan un pouco como monstres, como inimigo ou como algo abstracto, a mí parecíame moi interesante que a xente me coñecese como alguén con quen toma un té, simplemente a través dun podcast no seu día a día. E precisamente por isto, e xa vou acabando, todas as persoas que colaboran neste podcast son persoas trans visíveis que para mí son referentes.
Por exemplo, a arte da capa, que é tan chula, fixo a Greta de Belius, que é unha tatuadora que, se non a coñecedes, recomendo vos moitísimo que sigades o seu traballo, e o que a sintonía do podcast fixo a Eric do Pazo, que tamén é un rapaz trans, que é activista, que é moi visível e que é músico. Entón, eu agora, creo que o meu té xa infusionou máis ou menos polo cronómetro que teño aí, entón vou retiralo e vou aproveitar para estar tomando neste pequeno rito que estamos tendo do pitching, pero a min non me parecía interesante simplemente facer un té e que quedasedes vos mirando. Entón, para despedirme, quería pedir a vosa axuda, tamén a vosa colaboración, e vos vou pasar unhas caixas con tés para que levedes todes un té para casa e despois, se queredes, escaneades o código e así vos, na vosa casa, podedes probar esta experiencia un pouco diferente que é tomar un té mentres escuitas un podcast e tomardes un té conmigo. Entón, nada, moitas grazas e paso vos as caixiñas. Non temos preguntas, pero damos os parabéns polo pitch. Grazas. Isto quitámoslo de aquí. Moi ben, entón, mentres Manu recolle todo isto, que pensei que iba a tardar máis, pero xa vedes que vai todo de golpe, chamamos o estrado a Rebelico. Moi boas a todos. Agora que empezo eu e vivo o meu atrevimento. Agora que empezo eu e vivo o meu atrevimento. Se non teño, tomarei e convosco coñecimento. Se non teño, tomarei e convosco coñecimento. Moi boas. Primeiro que nada, teño un saudiño para todos vos. Dentro o vídeo. Un cordial saúdo para todos os seguidores de Rebelico e para toda Galicia. ¡Viva Galicia! Estes Viva Galicia son os meus avós Andrés e Luisa. Así que despois desta breve introducción, entramos en materia. Eu chamome Eva, podes chamarme Eva, a Rebelica, como me coñecen por aí. Son xornalista e son tamén casi audiovisualista, como toda aquela rapazada que estáxe por ali, que a Facom trouxenos hoxe amablemente de excursión. Tamén traballo na Mesa pola Normalización Lingüística, xunto aquí a compañeira Sara Seco, que tamén a podedes ver aí. Como se ve esa foto aí, son sempre tradi, dende pequena. E, pois, un pouco desa paixón do xornalismo e a tradición naceu esta revista, Rebelico, que foi o meu traballo de fin de grau de xornalismo. Pois, os obxectivos dende o primeiro momento de Rebelico foi divulgar a nosa cultura tradicional e achegar á sociedade, porque consideraba que nos medios de comunicación xeralistas pois a nosa cultura tradicional non se representaba dunha forma adecuada. Entón, bueno, para que coñezades un pouco máis todo isto, hoxe trouxen aquí o Rebelico Starter Pack, que se pode ver un pouco mellor na foto e non vou desmontar este tinglado porque senón vaiseme de man. Pero bueno, aí podes ver o micro, que seguro que coñecedes a Almu Carrión, que pon o micro nun garfo. Pois tamén un día deume bon poñelo nunha ferriña, así distinto. A cámara, que tamén é unha cousa moi importante para min, como se fora a miña man, despois o móvil, por suposto, porque sen iso non podemos gravar, e despois algo de natureza, porque é algo que sempre me inspira, e algo de comer. Aí na foto hai unha empanada, pero hoxe trouxen aquí unhas roscas que case non se ven, pero están na cesta. Como pudestes ver ao principio tamén, encántame o noso cancioneiro tradicional. Aquí trouxen vos unha escolma de algunhas das miñas coplas favoritas, que podedes buscar moitas delas no Cancioneiro Popular Galego, que está digitalizado. Esta foto é do 5 de abril de 2024, cando viñemos o ano pasado aquí ao pitch no Carballo Interplay. Dende ese momento pasaron moitas cousas, así que agora imos facer un pequeno xogo.
Dende aquela, cantos concellos credes que visitou Rebelico e cantas publicacións houbo na conta? Opción A, 29 concellos e 121 publicacións. Opción B, 35 concellos e 158 publicacións. E opción C, 25 concellos e 87 publicacións. A ver, votade, quen cree que é a opción A? Opción B? E opción C? Vale, pois acertou a maioría, a opción B. Rebelico visitou 35 concellos e fixo 158 publicacións. Aquí van algunhas delas e un pouco de algunhas deses lugares collín a inspiración para o outfit de hoxe. Esta garabata, en concreto, esta é da colección de meu avó, collina de inspiración do Entroido de Verín, na que pasamos un día maravilloso xunto a Javi e a súa familia. Despois, este mantón cruzado é do Rancho de Reis das Cortellas, en Padróns Pontareas, e despois estes panos nos pulsos son do Entruido de Arcos e Mazaricos, onde fomos á Ruada do Soleiro da Bicha, que é unha festa auténtica das que poucas quedan. Despois, unha destas datas significativas no calendario de Rebelico é a Rebefoliada, unha festa para festexar, pois unha foliada para festexar o aniversario de Rebelico. Esta xa vai a segunda edición, pero estades convidadas a do 2026. E, bueno, este meme representa un pouco o que son, porque se vos destes conta, normalmente falo en plural, porque non me gusta falar de Rebelico en primeira persoa, porque gústame que a xente sinta que é un proxecto no que todos os tradis poden estar representados, para min é igual de importante, tanto a ruada que fan na Pontraja como o Festival de Ortigueira. Pero, bueno, sen todo este material e todos estes 35 concellos que visito, non serían posibles en toda esta xentiña, familia e amigas que me apoian, gravan meus vídeos e están detrás sempre alentando. E unha desas persoas é meu pai, por suposto, que está aí, e é casi sempre o que conduce. E eu para que quero as estatísticas personalizadas, as estatísticas de Instagram, TikTok ou Facebook, se teño meu pai que me manda estatísticas personalizadas minuto a minuto dos seguidores que aumentan en Instagram. Así teño todo moi detallado. E, bueno, tamén me gusta ir a contracorrente, por suposto. De pequena sentíame rara porque era a única nena da clase que estaba no mundo tradicional. Pero agora dame igual. Por exemplo, subo entrevistas de 10 minutos e Instagram avísame de que non vai mover os vídeos porque son de máis de 3. Pero a mí dame igual. Eu subo entrevistas de 10 minutos porque os grupos teñen cousas interesantes que contar e por que recortalas. E, bueno, moitas veces na mesa Sara conta nos os comentarios que lle di a xente e escarallámonos, pero a verdade, o único hater máis significativo que tive foi este, que un día nun vídeo que se me fixo algo viral díxome: chica, vete a Zara, que te vistan de chica, non de choqueiro. E eu iba con unha camiseta verde e este pantalón, de feito. Pero, bueno, e eu quedei pensando, non sei se refire aos choqueiros de Entroido da Coruña ou ás máscaras de Ourense que tamén levan chocas, pero, bueno, calquera das dúas, pois moi orgullosa, verdade. E, bueno, xa para rematar, como empecé cunha copla, acabo con outra copla. Ei vos vai a despedida como deu o jalo a pita. Non me podo despedir destas caras tan bonitas. Non me podo despedir destas caras tan bonitas. Moitas gracias por escoitarme. Hola, Eva. Hola. Parabéns pola presentación. Só unha pregunta sobre o proxecto, en realidade, non tanto polo pitch. Como financias todas estas viaxes? Porque entendo que si Rebelico é unha unidade de persona, tes que ir ti. Sí. Pois a verdade é que financiámoslo cos aforros persoais, tanto meus pais como a min. A verdade sí que neste ano pois recibín o premio Youtubeiras, que sí que foi unha cantidade económica que sí que axuda pois para renovar material ou calquera cousa, pero sí, a maioría dos gastos de Rebelico pois son aforros, pois cousas que teño eu persoais, por exemplo, a roupa, a maioría das cousas, pero sí, en canto ás viaxes, aí sí que pois tirando de aforros. Grazas.
A ver, que me están que apurando. Jorín, Eva, pois non me deu tempo, pero eu que xa che sigo o proxecto e que xa o programamos o ano pasado e que xa vin o pitch do ano pasado, quero darche os parabéns polo crecemento e a profesionalización que é clarísima. O sea, sexa o resultado que sexa, sabes que creciches moito e o resultado é infinitamente mellor, se xa estaba ben antes. Vale, venga, pois xa está. Continuamos agora con Descifrando a Historia. Un aplausiño. Para adiante solo. Ok. Perfecto. Hola. Bueno, un placer estar aquí con tanta xente que a verdade é que é bastante talentosa. Bueno, como decía Andrea, eu son Descifrando a Historia, David Gesteira, chámome, e o meu proxecto é bastante simple, a verdade, divulgar a nosa historia, a historia de Galicia. E preguntarei-vos, por qué? Bueno, pois nace dun problema que vin eu ao rematar a carreira, e a maior parte da sociedade non coñece a nosa historia, hai abundantes tópicos sobre Galicia e, ademais de que hai pouco interese, ao mellor, estou casi seguro de que a maioría de vos ten patrimonio moi cerca da casa, nas súas aldeas, cidades e demais, e non é consciente o mellor de por que iso está aí. Non se fai esas preguntas tan necesarias, porque as cousas sempre están por algo. E despois, pois, de baixa autoestima, non pensedes que isto é algo de psicología, senón algo que eu detectei desde que eu era pequeno, que é que tanto meus avós como a familia ou amigos ou veciños non tiñan non lle daban importancia ao que aquí había, non me dicían, sempre me dicían que había que marchar para atopar algo realmente interesante. E, sin saber que aquí podería haber algo aínda máis interesante. Ben, entonces, atopándome con esta problemática, pensei, teño que facer algo para chegar a todos os públicos. Entonces, en 2020, bueno, primeiro vou vos facer esta pregunta, que levanta a man aquí, que me sabe dicir, polo menos, 5 acontecementos históricos ou 5 procesos da historia de Galicia que levanta a man, quen sepa 5 polo menos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 de 50 ou de 60. Iso é un porcentaje moi baixo. Como vedes, o problema está latente. Entonces, en 2020, creei o podcast. O podcast é certo que está enfocado sobre todo a un público que busque máis unha historia máis pura, porque eu falo con historiadores, con historiadoras, entonces, claro, algúns non teñen o tono divulgativo necesario e soltan, a veces, para a pregunta, soltan un speech un tanto elaborado e demais. Entonces, co paso do tempo, dixen, vale, teño que facer tamén divulgación polas redes sociales. E, bueno, este é o podcast que teño en total 3.500 ointes entre iBooks e Spotify, e as redes sociais. Estou presente en Instagram, que fago Reels, e tamén en TikTok, que subo prácticamente o mismo, porque non iso, é o mismo os Reels, os TikToks e demais. E, por último, este ano tamén quería salir un pouco da rede online. Entonces, bueno, xunto ca editorial Aira, aproveito tamén e fago a publicidade, pois, publicamos un libro no que, a través de 30 obxectos, conto a historia de Galicia. Entonces, bueno, puiden poñer fotos aí, a verdade, do interior do libro, pero, basicamente, é isto, non? Unha páxina, 2 páxinas, o obxecto e a descripción. É así, desta forma, o obxecto e a descripción e explicando o proceso. E así, desta forma, pois, podo chegar a un público máis que non está tanto nas redes sociais e tamén a un público máis infantil, porque o libro está enfocado tanto para persoas que desconocen de todo a nosa historia como aqueles nenos que lle interese, porque tamén o pode ler perfectamente pois nenos a partir dos 12 anos, 11 anos. E me parece que, bueno, sí, quería finalizar con esta frase, porque é moi interesante. Antes de estudiar historia, eu tiña na mente que sempre a humanidade íbamos cara arriba.
non? Que sempre íbamos nunha línea continua de progreso. Pero un profesor meu, que ten un libro que se titula Para que sirve a historia de Galicia, un día na clase comentounos que, por moito que nós demos por feito cousas, co progreso vexamos aí, sempre todo se pode truncar e ir cara abaixo, porque a historia, se algo nos demostra, é que é disruptiva. Entonces, collínlle esta frase do libro que dice: frente a la historia lineal, continuista y evolutiva, nos alinearemos junto a la historia de lo disperso, lo discontinuo y de las rupturas. C'est fini. Non sei se hai algo pregunta, non? Vale, e preguntas? Listo? Non, non. Ah. Quieto aí. Eu quero preguntarche por este transmedia, o sea, polo libro, por como tes a canle, David, e logo sae o libro. Teñen que ver? É algo que che propuxeron de editorial despois de coñecer a canle ou é unha cousa túa ou que onda con iso? Como foi? Que me propuxeron despois de coñecerme a canle, claro. Se eu non tuvera a canle, casi seguro non tiño o libro. Contactaron eles contigo? Sí, Muy entonces, bueno, sí. Esa é a miña pregunta. Sí. Hai máis? Eu tamén o fío do libro, porque sí que estamos vendo que hai moitos produtos tipo podcast que están Bueno, despois... non dixen, saliu fai 2 días, Vale, entón vou reformular a miña pregunta. Que estamos vendo que hai bastantes produtos tipo podcast que acaban en libro e están tendo bastante éxito editorial. E o que quería preguntarche é se crees que desde a publicación do libro, desde o público que lea o teu libro, pode haber unha retroalimentación da audiencia que teñas en redes e no propio podcast. Necesito que esperas, claro. Claro, necesito tempo, pode ser, porque ao final de todo, quen collo o libro, ao final de todo, está a biografía tanto miña como do ilustrador e aparece aí o nick, o sea, o nome do Instagram e do TikTok. Entonces, sí, claro, se o compran e me buscan, atoparanme. Terei no que saber dentro de meses. Ahora, con 2 días, non podo... Listo. Vale, moitas gracias. Última quenda para o combo, que esta vez son 2 persoas desta categoría, vannos falar da canle galego para peques. Un aplauso. Bueno, en primeiro lugar, quería darvos as grazas por este escaparate que para nós o Carballo Interplay e parabéns ao festival, as persoas e entidades que estades detrás e aos demais finalistas. Boas tardes, somos Fátima e Álvaro, somos as persoas que están detrás de Galego para Peques. Este proxecto naceu no 2020, tivemos un pequeno, Xoel, un neno pospandemia, ante a súa chegada afrontamos moitos retos na crianza e moitas dificultades, e unha destas dificultades foron atopar materiais audiovisuais respectuosos e tamén que foran en galego. En un inicio sentimos moita frustración e o seguinte que pensamos foi creemos nos o proxecto. Así naceu o proxecto Galego para Peques. Bueno, o primeiro sería así resumido. Que é Galego para Peques? Pois é unha canle de vídeos infantís en galego e estamos no YouTube. Que contido ofrecemos? Pois podíamoslo dividir en cancións, tamén temos contos e outro tipo de vídeos, quizás para aprender as letras, vocabulario, abecedario, etc. Nas cancións. Pois cancións igual é o material que máis temos, máis ou menos a metade do que temos, porque pensamos que a audición, digamos, para transmitir unha mensaxe a estas idades tan temperás é o xeito máis adecuado. Temos cancións para traballar os números, para traballar as cores, as festividades galegas, para traballar os días da semana, o consentimento, as partes do corpo, máis ou menos os conceptos que se adquiren nesta etapa infantil, na que baseamos o proxecto. Despois tamén temos contos, que é outra ferramenta
que tamén pode servir, pois neste caso que temos para transmitir emocións, alegría, pena, tristeza, o que sexa, e traballar con eles, ou igual que as cancións, a veces collemos cancións ou contos internacionais populares e traémolos ao galego, a Galicia, vai. Temos despois tamén o que vos decía, vídeos das letras, nos que unha letra, podemos decir humanizada, pois interactúa cos ouvintes, fala con eles, pregúntalles que palabras poderían empezar con esa letra, xogan un xogo de descubrir con panéis, tamén explicámosles con esa parte do vídeo como se escriben tanto en mayúscula como en minúscula. E despois outros vídeos sobre vocabulario, por exemplo, animais, medios de transporte, tamén temos sobre abecedario. Moi importante, e no que baseamos tamén o proxecto, é isto, as recomendacións que fai a Organización Mundial da Saúde sobre o uso de pantallas. Como vedes, en menores de 2 anos é recomendado que non teñan contacto cas pantallas e a partir de aí ir metendo contacto cas pantallas pouco a pouco. Entón, nós o que quixemos cos nosos vídeos é que sexan o máis aproveitados posibles e que todos eles sexan educativos, que todos teñan algo que transmitirlles aos nenos, xa que debería ser pouco tempo que están cas pantallas, pois que sexa aproveitado. E seguindo esta filosofía, tamén estamos subindo as cancións a plataformas digitais de audio, como pode ser Spotify, YouTube Music, Amazon Music, etc. Despois tamén queremos facer material seguro, un contido seguro. E a que nos referimos con isto? Pois que tanto as cores, as transicións e os cambios no son sexan todos moi estables, moi lentos, sin sobreestimular os pequenos, é dicir, sin que sexa fritirlles a cabeza con brillos, cores, bum, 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 que non sepan por onde veñen as cousas e que se queden así sin saber o que está pasando na pantalla. Despois tamén temos material, se queres dicir. Os diferentes materiais que o medrar a canle, subir máis vídeos, observamos que nós non só queríamos unha canle con unha actividade pasiva dos nenos, senón que houbera unha inteligencia multidisciplinar, vale? Que nos vídeos traballáramos as letras ou as cores ou as diferentes grafías e que os nenos, unha vez que reproducen esos vídeos, podan levar esas aprendixaxes ao manipulativo e o máis lúdico posible. E tamén, polo meu traballo, eu sou logopeda e traballo con nenos con necesidades educativas especiais, observei que hai moi pouco contido que se adapte en galego con pictogramas ou con apoio de sistemas de comunicación alternativas e aumentativas. Entón, surdiu a idea de facer nestes vídeos toda unha liña de apoio con pictogramas para favorecer que estes vídeos sean o máis inclusivos posibles. Despois tamén contactou con nós John Amil, que é o presidente da AGAL, da Asociación Galega da Lingua, e propúxonos facer vídeos con subtítulos en galego-portugués, e pareceu-nos boa idea, e tamén estamos subindo os vídeos así, as cancións. E despois estamos en todas estas redes sociais, ainda que o contido principal está en YouTube e o resto, é para darnos a coñecer e para interactuar cos seguidores, porque como é unha canle infantil, YouTube non permite ningún tipo de comentarios nin interaccións cos seguidores. Entonces, as outras canles cobran, os outros perfis nas redes sociais, cobran maior importancia para dar a coñecer o proxecto e tamén que a xente nos transmita ideas e suxerencias. E nada, moitas grazas e se tedes preguntas. Temos. Eu queria preguntarvos se sabedes se algún centro educativo utiliza estes materiais nas aulas ou se os utilizan para os nenos. Pois mira, contactamos por correo electrónico con máis de 1000 centros, a maioría non che contestan, algún sí que che contestou e dixo que xa os usaba, outros que os iba a usar ou que os iba a pasar. Por exemplo, mañá temos unha charla dentro das xornadas de educación infantil que organiza a CIGA Ensino e a Asociación Sociopedagóxica Galega, entón aí tamén nos poñeremos en contacto con profesionais do ensino e para que a eles tamén nos cheguen suxerencias da súa parte de que materiais botan en falta ou que estaría ben facer ou
ou eso. Entón, algún sí que o usa, non sabemos ata que punto chega, claro. Que non te des reporte, pero bueno, partimos de que é algo que naceu para cubrir unha necesidade propia. Sí, o que pasa é que tamén dámonos conta de que chegamos tarde, porque o neno medra moi rápido e cando nos chegamos a facer o vídeo, moitas veces é moi difícil chegar a ese ritmo de subidas de diferentes materiais con un neno pequeno, 2 traballos, unha vida, entón, imos aí a cabalo do tempo que marca o día a día. Porque ti sí que eres profesional relacionada con isto, pero ti tamén. No, eu son funcionario da Xunta, entón... Bueno, parabéns, Bueno, o sea, sí que teño conservatorio por piano e arquitectura técnica, entón algo de base teño, pero para nada son profesional do audiovisual, vai. É dicir, unha base pode haber, pero non... Facemos un pequeno tante entre ele e eu. El é a parte máis visual e a das ideas e o aporte do galego, eu son neofalante, e no meu caso é máis a parte de o contido, pois aquel contido que está adaptado aos nenos de 0 a 2, ou traballar as emocións, ou traballar todo o sistema alternativo de comunicación. Entón, bueno, equilibramos na parexa e no proxecto. Moi ben, grazas. Era unha pregunta moi parecida, realmente, preguntarvos se algunha institución se interesara polo vosso traballo, institución da que non direi nomes, pero que imaginades, e agradecervos porque realmente é un material super necesario, hai moita carencia de material para cativada tan pequena. Pois institucións, eso, ou a Asociación Galega da Lingua, ou agora a Asociación Sociopedagóxica de Galicia, ou o CIGA Ensino, e que eu saiba ninguén máis. Falábamos doutra, verdad, Marta? Non. Outra. Institucional, non. Tampouco nos contactamos con eles, pero, bueno, igual acabamos contactando, non o sei. Porque eles con nós non. Vale, pois remataron as preguntas, xa está, parabéns. Rematamos entón ca categoría de mellor canle. O ano pasado sí que podíamos ter, bueno, xa vos contei que o segundo ano que temos este premio, pero sí que podía haber canles máis parecidas. Este ano son as 4 totalmente diferentes e de verdade non sei que escolleremos, pero polas caras que estamos poñendo todos, que estamos apretando o cu literalmente, parabéns ás 4 porque sodes as mellores no que facedes. Entón, sairá algo, non sabemos que, pero gañe quen gañe, o segundo, o terceiro e o cuarto non vai ser peor que o primeiro. Só que o primeiro pois terá uns euros máis. Pero parabéns a todas, de verdade, Bueno, e cambiamos agora de categoría para coñecer, bueno, para que nos conten porque teñen que ser a mellor creadora deste ano unha destas 3 propostas e empezamos así con un look de inspiración ir declarar os xulgados de Padrón, ¿no? De Sara Seco, así que deixo-vos con ela. O aplausiño de Sara. Grazas. A primeira cousa é que tiña unha presentación máis bonita, pero que non funcionou e tiven que refacer a mañán gracias a Manu de producción, así que por iso isto. Ne, que é tan boa persoa, díxome, bueno, é camp. Bueno, é o que puidemos facer. Vou-vos explicar un pouco, porque como dixo Andrea, eu xa estive aquí o ano pasado, se cambiou algo, se non, se algo evolucionou, que foi o que pasou. O ano pasado contábavos que eu non usaba Instagram para nada. Eu son tiktoker completamente. Pero a min dábame vergonza cando as marcas me pedían orzamentos, pedíamos tamén para Instagram. E a min dábame vergonza mandar un orzamento de X cifra a que fora pa 2.000 seguidores en Instagram, porque querían que fose o contido tamén en Instagram. Entón, o día 1 de xaneiro, sí que me puxen e dixen, isto ten que cambiar, e comecei a subir, porque o problema é que non subía. Non era unha rede na que me sentía cómoda e non subía. Entón, o 1 de xaneiro comecei a subir, puxome un obxectivo, e, bueno, vamos mellorando. Que fago eu? Pois eu fago lifestyle, moitos blogs, moitos vídeos de estilo de vida, locais, plans e establecementos, tanto contido orgánico como contido de colaboración.
Pero é un contido orgánico que a verdade me encanta facer. Receitas, porque uns vídeos levan a outros, a xente pídeche unhas cousas e ti ese feedback aproveítalo. Pois tamén moitos vídeos de receitas, moda, beleza, divulgación social e lingüística e cobertura de eventos. Ás veces que me contratan para cubrilo, hai veces que só me vou lucir. Algúnas das marcas coas que traballei, máis ou menos a relación segue sendo a mesma que o ano pasado, si que hai algunhas marcas novas. O que sí que estou contenta é que sí que afiancei esa relación coas marcas, e do que estou moi orgullosa é de que as marcas internacionais falen galego a través do meu perfil. Eso é a verdade, presumo diso, pero porque me fai sentir orgullo. E, sen dúbida, houbo 3 eventos que marcaron o meu último ano. Pasaron máis cousas que estas. Gañei o Youtubeiras a mellor perfil de TikTok, que non é menos relevante, pero eu creo que con estas 3 se resume bastante. A primeira, non sei se vos enterachedes, que me denunciou un corpo policial por un vídeo. Nun vídeo, eu, como dixo Eva, tamén traballo na mesa, entón dixeron, me podes facer un vídeo disto? E eu fíxeno. Entón a policía local de Rianxo denuncioume, e fixen un resumo aquí. Mi cuerpo a ti te extraña. Tú me miras como que te pongo mal. De lejos yo puedo observar lo que tu mente puede pensar. Tú me dices que yo me... Para ser tiktoker é a primeira vez que bailei. Entón, extraí unhas cousas do informe policial, que non sei se o podo facer, pero como lle tapei os logos, seguro que sí. Estas son frases literais do informe que fixo a Policía Local de Rianxo, que dicían que a incalculable repercusión mediática, xa que as miñas publicacións foron repartilladas tantas ocasións que era incalculable o dano que lles fixen, é que o obxectivo final das miñas publicacións non era outro que influir na opinión pública. Well, é o que son. A verdade, o vídeo é unha delicia, o informe, porque marca ben aí, e de repente vídeos de Jason, eu en Málaga cas miñas amigas, o sea, é unha cousa sen sentido, pero bueno. Que pasa? Pois decidín ser influencer de millóns, aproveitalo e facer moito contido. Amáñate comigo para a miña primeira vez declarando en sede judicial. Venres 4 de abril con este look para triunfar. Porque como alguén me puxo nun comentario, imputada pero xamais derrotada. Porque... Ese día xa decidín que sempre que me xulguen vou en traxe. Outro cousa superimportante para min foi a rodaxe de Raíñame con Carlota. Imaginadevos para alguén que o único que quería cando era pequena era ver Sálvame Deluxe, que me citaron, a xente de Brava citoume para participar en algo que eu non sabía o que era. Eu só sabía que tiña que ir sen maquillar e a aventura. E cando cheguei dixeronme, non, é que está Carlota. Eu xa, claro, sí. Non o crin, esperei, e de repente escoiteina falar. E dixen, non, que sí que é Carlota. Entón baixou, tal, superguai. Podo dicir que somos amigas. Seguímonos, tal. E claro, todo este contido de Raíñame, ela ia recompartindo. Doume like Martín Bianchi, que ese día escoitaronme berrar no psiquiátrico, o sea, bueno, porque vivo en Conxo, non por outra cosa. O sea, despertei pola mañán e tiña un like de Martín Bianchi, e sei de boa fonte que Belén o veu. O sea, é que iso para mí non hai cartos que o paguen. Foi unha experiencia increíble, tamén grazas a Brava. Outra cousa bastante increíble, porque, bueno, o resto diste
será mellor creadora, non, iso xa non é cousa miña. Eu vou normalmente chamanme de centros de ensino para que vaya, explícolles un pouco pois o TikTok e as creadoras galegas, o que facemos, porque moitas veces non saben que existe, non están nese contexto e non saben que existe. Entón, eu fun madriña do desafío galego nun IES en Ferrol. Era de 2 días, facíano no Casanova. Entón, eu ia pensando, aparte de soltarles a chapa, quero pensar algo. O desafío galego é que durante 21 días teñen que falar galego. En Ferrol só fan 10. Pero entre 10 días teñen que ir falando galego. Eu propúxenlles que se subían contido a redes eu que yo recompartía. Pois calou neles. Porque esas miñas 219 afilladas comezaron a subir contido, vou apurar porque hai un vídeo para que vexades unha mostra. Benvidos ao novo vídeo de Candela e Inés. Imos dar un cambio na nosa conta. Hoxe comeza o desafío galego. Entón, queremos facer unha jalegización da nosa conta. A nosa referencia é Sara Seco. O Instituto faise o do desafío galego, vale? Toma que toma. Desafío galego. É falar como 2 semanas en galego. Claro. E unha das actividades era galeguizar as túas redes sociais. E viño Sara Seco. E nos contou que podíamos subir vídeos ás redes sociales para dinamizar a lingua. E aquí estamos. Aquí estamos, Sara. Por ti. Por ti. E polo galego. E para que o galego chegue de aquí ao mundo. Ao mundo. Toma que toma. Bueno, pois houve un perfil de rapazas que seguiron subindo, comezou a funcionar, todos os vídeos fixeron un tren de fillas de Casandra que lles vai xenial. Eu aquí non sei se errei porque estas xóvenes e guapas vanme xubilar, pero a verdade estou super feliz con elas. Eu non sei se o ano pasado ou o ano que ven estarán aquí porque están arrasando en redes. E nada máis, grazas. Nada, eu só teño unha pregunta que dixeches que eras amiga de Carlota. Eu quería preguntarche se é como o de Melody Lady Gaga ou se é de verdade. Non, é certo. Vale, gracias. Se queres, despois mandamos un audio. Vale. Bueno, eu como estas rapazas falaron de que viño Sara Seco, si vas a sacar algún produto teu, por exemplo, un viño. Pois non o sei, eu estou aberta a todas as propostas. Como eu fago tipo contido de lifestyle, podo introducir calquera tipo de produto orgánicamente, o sea que ese problema non o teño. Miñas pobres, falan moi mal, pero inténtano. E sígueno intentando, porque o desafío xa acabou e elas siguen facendo contido. Iso é o máis importante. Toma que toma. Sube Nuria e con achadas. Un aplauso para ela. Grazas, Sara. Bueno, vou empezar como boa creadora de contido. A min deronme micro deste, pero eu trouxen o meu micro de la pela para telo na man, como ten que ser. E vou aproveitar esta ocasión para facer un pequeno estudo dialectal. E é que anda aquí coñece a palabra con achadas, non como proxecto, senón como palabra. Palabra de significado. Bueno, notase que estamos tirando para o norte, estou moi contenta con isto. E as conachadas na miña terra, lo menos, ou sexa, en Viveiro, son trapalladas. Cousas de pouco valor, cousiñas así un pouco sin máis. E sinto que é moi bo punto de partida para empezar a definir o meu contido. Bueno, vou deixar o micro da pela porque senón vou tolear. Ben, pois detrás do proxecto de Conachadas estou, evidentemente, eu. Aca a Nuria Grandío, que son esta tía de aquí, que tamén son esta tía de aquí a que lle encanta comunicar, aínda que se cague en riba, como ahora mismo. Tamén son esta de aquí de cando en vez, no meu tempo libre, podo ser esta de aquí, e gústeme máis ou menos admitilo, pois tamén son esta de aquí. Ou sexa, o meu resumo que son unha tía absolutamente normal. Unha tía normal que, pois, de cando en vez, lle gusta facer plans chulos, gustalle moito coñecer obradoiros.
tamén lle gusta a comida por encima de todo e se é de balde aínda lle gusta máis. Que vive e traballa todo o ano para poder ir no verán de festivais e a música galega tamén é a súa paixón. Tamén son unha tía absolutamente intensa e reflexiva cando me poño e me deixan. Unha tía que ama a cultura galega, a identidade galega e que a defende por riba de todo, como que esas cousiñas que se fan na terra, como que eu chamo os meus caprichos conscientes. Pero, ao fin e ao cabo, son unha tía normal, que crea contido, basicamente, normal. Que crea contido, igual que vive na súa lingua, unha lingua absolutamente útil, é unha lingua que ten que estar viva, que pode servir tanto para falar de cultura, de temas institucionais, da nosa identidade, como para contar que te fuches facer unhas unhas de tía chulísima. Aí temos a Sara, absolutamente eles non en gallego, que é unha cosa que me fascina. Eu comecei a crear contido no ano 2021, que parece que foi onte, pero en realidade, para que vos situedes como a min e levades o mismo shock, o ano 2021 foi o ano deste meme. Impactada me quedei cando o vi. Eu comecei a crear un contido, pois, cun fin un pouco de dinamización lingüística principalmente e cun marcado fin activista. Logo de pasar repetidas crises de contido, de intentar atopar cal era o meu valor, de non atoparme nin a mí mesma, pois dime conta de que as redes sociais o que son é un escenario perfecto para chegar a moita xente cos nosos valores e ca nosa lingua implícita. Si creas un vídeo, pois, por exemplo, de consumo local, contando un pouco como afecta esta economía, como afecta isto ao ecoloxismo, pois chegas a un público posiblemente convencido. Pero se o faz con un vístete conmigo mentras che ensino as pezas de consumo local que levo postas e todo o traballo que teñen detrás, pois posiblemente chegues a un público que igual nunca se plantexou consumir local. E esa é un pouco a base do que eu fago. Os valores como algo normalizado. Ou sexa, que os valores formen parte do contido, pero non ten por que ser o contido en sí mesmo. E como boa influencer, que me voy a creer yo ahora mismo, aproveiteime das miñas seguidoras para preguntarlles como definirían o meu contido, que sentían que lles aportaba o meu proxecto, porque é unha cousa que a mí me costa definir. E as respostas que me chegaron, hubo dúas cousas que se repetiron especialmente que, sinceramente, me encheron o corazón, que foi a consciencia e espazo seguro. E iso é o que pretendo que seña o meu contido. Dentro dunhas redes, absolutamente, en moitos casos, pois, como nun ambiente hostil, redes sociais, con xente desinformada, xente enfadada, eu o que busco é que ti entres na miña conta, que entres no meu contido e te sintas como facendo pois, o que é o meu plan favorito. Estar nunha terraza, tomando unhas cañas, botando uns contos e se che poño unha tapa de tortilla, pois moito mellor. O que busco eu é que o meu contido se perciba como algo común, algo co que calquera persoa se pode identificar. E sinto que ese é precisamente o punto forte do meu contido, que pode ser tan meu como de calquera das persoas que estades aquí. O que fai especial o meu contido e o que fai que funcione é que non é algo único. É un contido que se pode ver en calquera persoa, un contido que, cada un temos a nosa esencia e temos o noso aporte, pero eu penso que a clave é facer algo alcanzable. Como vos decía, esta son eu, unha tía normal. O que pretendo é que se o resto do mundo ve que esta tía normal crea contido normal, se animen tamén a facelo en galego, con valores xa implícitos e crear nas redes pois un espazo seguro, real e cheo de vos valores. Ou sexa, que abracemos a normalidade e se podemos facer un pouco de millora da sociedade a través das redes sociais, que está a cousa un pouco chunga, pois moito mellor. E todo en galego, evidentemente. Moitas grazas. E sendo, e ainda que digas que fas un contido que non é único e que é alcanzable, ten que haber algo que te identifiques que faga que teña éxito. En que crees que funciona, aparte desa normalidade na túa comunicación? Eu penso, e isto vai ser, bueno, xa que estou poñendo 30 fotos miñas a este tamaño, vou tirar de ego, é a esencia, ou seja, a esencia que hai en cada persoa. Penso que é un contido, como que eu vendo, tan normal,
que se percibe moi ben o meu xeito de ser, o meu xeito de pensar, o meu xeito de relacionarme. E eu cando lle preguntei ás miñas seguidoras como se vos sentides como contido, é que moitas me dixeron, sinto que estou falando cunha amiga, pero non unha amiga fora de redes lexana, non, como que estou falando, eu entro e é como, ai, está aí a miña colega. E a mí neso dame moita paz porque creo que é justamente eso, a esencia personal, o que te leva a que seña un contido consumible, normal, pero con unha base propia. Gustoume moito o detalle de que puxeras o micro de lapela no sobaquillo. Porque me la pela, sinceramente. Vale, pois xa está, parabéns. Pois moitas gracias. E como vedes, xa está subindo Patriotero, a última creadora da xornada, para presentarnos o seu proxecto. Así que un aplauso. Teño que pedir un aplauso ata o final, Veña. Vale, pois remato eu este pitch. Vou ser moi breve, así que se estades cansos, cansas, eu vou acabar rápido. Bueno, preséntome, son Patri, profesionalmente son community manager, pero como non me chega con estar toda a miña xornada laboral en redes, tamén estou no meu tempo libre, porque se non, xa que estamos, pois veña. E de que trata o meu contido? Sí que é certo que, en xeral, todas as persoas que creamos contido en redes nos custa como un pouco categorizar o noso contido nunha temática. Pero o meu vouno resumir nunha soa palabra. Queixarme. O meu contido trata de queixarme, porque basicamente eu cando decidín crear contido pensei, que se me dá ben a min? Algo que se me dé ben é que do que eu poida falar. E a min queixárseme, a verdade, dáseme de maravilla. Pero, bueno, dixen, xa que nos vamos a queixar, pois vamos a facer de cousas que teñan xeito e cousas que sean importantes. Entón, se temos que definir o de queixarse en algo un pouco máis, pois, fino, diría que o meu contido versa sobre todo na crítica e na denuncia social e sempre con carácter reivindicativo e de concienciación. Entón, basicamente, intento que os meus temas falar de temas dos que eu penso que podo aportar algo, pero sí que os que máis trato son a defensa da lingua e o feminismo, que creo que son os eixos do meu contido, e despois tamén todo o que remata, intento denunciar todo o que remata en fobia, transfobia, homofobia, gordofobia, galegofobia. Intento sempre denunciar e criticar este tipo de conductas e tamén, en xeral, todas as preocupacións da xente nova, como pode ser o acceso a vivenda, como pode ser as condicións laborais ou como pode ser temas de saúde mental. Bueno, continuo. Despois, son consciente de que son temas que poden ser difíciles de consumir así de primeiras e que non todo o mundo, sobre todo en redes como TikTok, que usou principalmente, non todo o mundo está aberto a consumir este tipo de contidos. Entón, sí que intento que os meus puntos fortes do meu contido sean principalmente o discurso, a dicir, a mensaxe que eu transmito, e despois na edición. Intento facer unha edición atractiva para que as persoas que consuman este tipo de contido pois se sentan atraídas por ele. E nada, cal é o meu objetivo? Bueno, eu teño que dicir que a miñas redes sociais reciben bastante hate, porque, bueno, temas polémicos, non a todo mundo lle gusta, e eu recibo moito hate. Pero, bueno, respeto a opinión de todo o mundo, inda que non comparta as formas de algúns de comunicalo, pero, bueno, eu voume quedar con isto. Sí que eu, cando comecei a crear contido, tiña como un objetivo claro, que era que eu quería que, se eu conseguía que unha soa persoa, bueno, facer reflexionar a unha soa persoa, que unha persoa se dera conta de algunha cousa que hasta ese momento non se dera conta. Non sei, darlle visibilidade a temas que estaban invisibilizados, ou poñer o foco ou a crítica noutros que, desde o meu parecer, necesitan, pois eso, necesitan un pouco máis de crítica, pois para min eso xa estaría. Entón, en verdade, é o premio que me levo de crear contido é recibir este tipo de comentarios, porque creo que realmente o que estou conseguindo é que a xente reflexione, que a xente se dé conta de cousas que están mal na sociedade en xeral, e un pouco mudar as cousas. Pero, bueno,
Vou acabar con un meme, eu xa con isto xa acabo, son así de rápida porque non me gusta moito liarme e nada, como aparte de caixarme, a mí outra cousa que me gusta é facer memes. Entón, que me critiquen, dame igual que me critiquen porque creo que o meu contido é de valor. Eu feliz porque, en verdade, é engagement, eso sube as métricas, así que me critiquen todo o que queiran. Moitas gracias. Perdón. Nada, Patri, está ben, non temos preguntas. Estaba comentando que eu xa sigo a tua canle que coñezo ben dende hai tempo. Non... Lo sé todo. Non necesito. E os meus compis tamén, así que xa está. Moitas grazas. Vale, gracias. Vale, agora vou aproveitar para citarvos a todas as finalistas no fotocall e facemos unha foto de grupo. Sí, do fotocall. E nada, que nun anaquiño tedes un bloque novo de series no que haberá creadores e creadoras de series, está bastante guais, así que vide, e despois, bueno, temos aquí a actividade especial de señor Chichester con Federico Pérez, tampouco a perdades. E despois temos o show con Facu Díaz e Miguel Maldonado, pero que se non tedes entrada xa non podes vir, chicos, xa está. Non sei para que vos lo digo. E se acabou.